Boa tarde, benvidos, benvidas a unha nova palestra da Rede do Patrimonio neste ciclo de conferencias, de charlas que queremos manter con todos vós para conmemorar o Día do Patrimonio neste ano tan especial, neste ano tan diferente, onde a maioría das asociacións o que máis desexarían sería poder facer rutas, visitas, encontros coa súa xente, pois decidimos dende a rede que de alguna maneira tiñamos que estar con vós. E hoxe toca a quenda, o lugar ao patrimonio inmaterial. Porque moitas veces, principalmente cando hai agresións, vagas de incendios, vemos a lista de caídos, as perdas, sempre materiais, falamos das árbores, das casas, falamos de pedras, de petróglifos, de mámoas, de castros, que evidentemente son perdas absolutamente terribles, pero non menos terribles, son todos eses patrimonios, mitos, lendas, rituais, vinculados a todos eses bens que tamén desaparecen. Porque o patrimonio inmaterial é esa cousa que nos identifica. Neste tempo de globalización é da nosa obriga identificar, catalogar, protexer, defender e divulgar. Por eso, dende a Rede do Patrimonio, convidamos hoxe a alguén que é integrante, ademais da rede, que está en dúas das entidades que están adheridas á Rede do Patrimonio, ao querido e, no meu caso, admirado tamén Rafa Quintía. Así que se que ides a disfrutar moito con el, e para esta palestra convidamos ás compañeiras e compañeiros da entidade Entroido de Samede, porque, bueno, gustanos a idea de que tamén vayades coñecendo as outras entidades que participan. Así que, Emi Cajiao, de Asociación Entroido de Samede, benvida, moitas grazas, Rafa, que disfrutedes. Boa tarde, moitas gracias, Sole Felloza. Para min, como representante do Entroido de Samede, é un placer estar aquí, agradecer a confianza da organización por contar con nós para exercer hoxe de moderadora e por poder presentar o convidado de hoxe, Rafael Quintía, a quen tiven a sorte de coñecer fai uns anos participando nun curso de Antropoloxía Social e Cultural Galega. El foi esa persoa que nós precisábamos no camiño para darlle claridade a un proxecto que durante anos pretendíamos sacar adiante e que non era outro que plasmar nun libro a recollida levada a cabo na nosa aldea para a recuperación do Entroido de Samede. Antropólogo, economista, escritor e documentalista, exerce como antropólogo profesional en Ave Aborígine e como profesor titor de antropoloxía na Universidade Nacional de Educación a Distancia. Especialista en patrimonio inmaterial e proxectos de posta en valor do patrimonio, investigador, formador e divulgador nos campos da antropoloxía e da historia de Galicia. As súas liñas de investigación céntranse no patrimonio inmaterial, fundamentalmente no estudo da etnomedicina galega, no campo da mitoloxía e no mundo das crenzas máxico-religiosas e da religiosidade popular. Os resultados do traballo realizado nestes campos da investigación antropolóxica víronse reflectidos na publicación dunha dúcia de monografías e diferentes libros colectivos, na realización de 7 documentais etnográficos e múltiples artigos. O seu traballo de investigación foi galardoado con 4 premios de investigación e ensaio. Con este pequeno resumo da súa amplia trayectoria profesional, damos a benvida a estas videoconferencias desexando que disfrutemos, sobre todo que participemos e que aprendamos moito do valor do patrimonio inmaterial. Porque, como dixo Vázquez Montalbán, a historia pertence aos que a prolongan, non aos que a secuestran. Agora sí, deixo-vos con Rafael Quintía e o inmaterial ten a palabra. Bueno, boa tarde, moitas grazas a Emi, a Sole, pola presentación, a todos vos, os que estades e as que estades conectados agora, ou que veredes esta charla, posteriormente interesante que haxa despois un debate, non?
xa que estamos semiconfinados, xa que este virus é o peor que nos podía pasar o ser humano, non pola incidencia sanitaria, senón pola incidencia cultural e social. E non falo de que se deixen de facer actos culturais, senón de que atenta contra algo fundamental que nos conforma como seres humanos, que é a socialización, non? Cando nos aíllan, quedamos indefensos, non? Entón, bueno, estas ferramentas sirven un pouco para suavizar, non? Ese autoostracismo, ese ostracismo social no que nos vemos inmersos ou non poder interactuar físicamente nin compartir. Así que se podedes comentar e compartir durante esta charla, debate, pois moito mellor, non? Sentirémonos todos un pouco máis próximos. Bueno, intentarei ceñirme na medida do posible o tempo. Son moitas cousas as que poderíamos comentar sobre o patrimonio inmaterial, pero, bueno, vou intentar centrarme, non? Cando falamos de patrimonio, sempre, de xeito inconsciente, pensamos nos monumentos, nos restos arqueolóxicos, no tangible, non? No monumental. Eso está ben, non? Falamos da rede do patrimonio, conservar o patrimonio, atentados contra o patrimonio, sempre pensamos, pois eso, pois, como decía Sole, pois non sei, un castro que pasaron cunha padexadora por riba, un petroglifo, unha capela, unha ermida románica que lle fixeron unha pintada, bueno, calquera dos centos e centos de elementos patrimoniais tangibles que estamos acostumados e que temos a riqueza e a sorte de poseer, por exemplo, no noso país, non? Pero, aparte desta realidade que está ben coñecer, está ben identificar, que a xente saiba o que é o patrimonio, non? De feito, é a xente que debería definir o que é o patrimonio. Para eles, existe un patrimonio que está, de algún xeito, máis invisibilizado, non? Que é iso que chamamos patrimonio inmaterial, que son as definicións, bueno, discutibles, non son claras, non hai tanta... A veces non existe unha separación tan clara entre o que é patrimonio material e inmaterial, como veremos, ou incluso natural. Eso é o vencello, o vínculo que eu quero resaltar, non? Pero sírvenos de algún xeito pois para explicar as cousas, non? E ao final, bueno, creamos estas taxonomías e temos que funcionar con elas, non? Entón, de algún xeito, o patrimonio, eso que chamamos patrimonio inmaterial, que pasaremos a definir, de algún xeito está invisibilizado. Invisibilizado, primeiro, porque en gran parte, non todo, é intangible. E digo non en todo porque a xente tende a pensar que o patrimonio inmaterial é basicamente todo intangible, e non é así. Hai moitas cousas que son materiais e que teñen que ver con coñecementos, con saberes, pero son obxectos físicos ou son elementos físicos, construcións físicas que forman parte do patrimonio inmaterial. Por exemplo, as obras de artistas señeiros ou elementos fundamentais para a nosa identidade, pois como pode ser a obra de Castelao, non? E hai xente que di, como pode ser patrimonio inmaterial se son cuadros? Bueno, é que o patrimonio inmaterial non quere decir que non poda ter materialidade física, non? Falamos de outra cosa. Entón, ese patrimonio inmaterial, pois, porque en gran medida, xa digo, non sempre é intangible, porque non é tan visible, porque a súa posta en valor, a súa turistificación, por exemplo, a súa promoción, moitas veces é máis difícil, porque a administración ou o político de turno non se pode, ou é máis difícil facerse unha foto ao lado de algo que é inmaterial que ao lado de un ben material, non? Que, digamos, que viste máis a hora de invertir, pois temos ese descoñecemento e o descoñecemento leva implícito moitas veces pois a falta de valorización, non? Esa máxima de o que non se ve non existe, e eu digo o que non se ve non se valora, non? O que non se coñece non se valora, e a veces eso é o que pasa co patrimonio inmaterial, non? De igual maneira que o patrimonio material sufre constantes agresións, por desgracia, toda a vida sufriu, non? Pois o patrimonio inmaterial aínda máis todavía, non? Aínda é máis vulnerable. E a vulnerabilidade do patrimonio inmaterial debería preocuparnos de sobremaneira, polo seguinte, non? Porque se para a cultura dun pobo
os seus monumentos, a súa herdanza do pasado, non? Os xacementos, aquelo a través do cual vamos construindo a nosa historia, gracias á arqueoloxía, á historia, á antropoloxía. Bueno, pois eses elementos, eses referentes do pasado son importantes. O patrimonio inmaterial é a cerna fundamental da cultura. E cando falo da cultura, falo da definición antropolóxica de cultura, non do que se entenda moitas veces por aí como cultura, como equivalente ao que nós chamamos cultura creativa, ou artes, ou creación artística, ou demais, non? A veces, digamos que se monopoliza, non? Se manipula de alguna maneira, se limita o termo do uso da cultura e se refire só a unha parte mínima da cultura que ten que ver coas expresións culturais, coa arte, non? Como se todo que non fose eso non é cultura, cando maioritariamente a cultura vai máis alá desas marxes, non? Entón, a cultura fundamentalmente é unha cuestión de ideas compartidas por unha colectividade, non? Por tanto, estamos falando de fundamentalmente algo intangible. Algo, ademais, que non se herda. Eu, por nacer aquí, da miña familia, non herdo a cultura galega. Teño que ser enculturado, teño que ser transmitida, teño que ser educado e formado nesa cultura, non? Entón, de algún xeito, por resumilo de unha forma así un pouco máis burda, digamos que a cultura é ese molde mental compartido por unha colectividade, non? Esa forma de ver e de estar no mundo, non? Fundamentalmente, como digo, é unha cuestión de ideas, unha cuestión simbólica. Eso non quere dicir que todos os que formamos parte dunha colectividade exerzamos, ou se queredes, consumamos a cultura do mesmo xeito, gastemos a cultura do mesmo xeito, non? Senón que, bueno, cada un, obviamente, imaginade, as crenzas religiosas forman parte da cultura, fundamental, é unha parte esencial. Non todo o mundo comparte as mesmas crenzas religiosas, nin todo o mundo cree no mesmo, non? Pero forman parte da nosa cultura e hai unha serie de trazos que podemos utilizar pois, para definir unha cultura, neste caso, pois, a cultura galega. Ben, pois, o patrimonio inmaterial é básico para entender o que é a cultura, non? Así que, para abordar o tema de hoxe, eu creo que o primeiro sería definir de que estamos falando cando falamos de patrimonio inmaterial e cando falamos de patrimonio material, para despois poder ver as vinculacións, os vencellos que existen entre uns e outros. Entón, bueno, eu teño aquí un PowerPoint bastante sinxelos, simplemente con texto con as definicións que, igual, se o compartimos, é máis fácil seguilos, non sei, vamos a probar e se non funciona, pois deixámoslo, non? Entón, bueno, se non funciona, digo, se non é didáctico, non? Me refiro a eso. Así que vou compartir esas pequenas definicións dos temas que vamos a abordar, non? Entón, temos primeiro a definición do patrimonio cultural. Que se entende por patrimonio cultural? O patrimonio cultural é a herdanza cultural propia do pasado dunha comunidade, mantida ata a actualidade e transmitida ás xeracións presentes e futuras, non? Por lo tanto, estamos falando dunha herdanza cultural. Patrimonio cultural. Patrimonio cultural é moi importante. De feito, existe, non, unha convención sobre a protección do patrimonio mundial cultural e natural, unha convención da UNESCO do 16 de novembro do 72, non? Que ten por obxectivo promover a identificación, protección e preservación do patrimonio cultural e natural considerado especialmente valioso para a humanidade. É importante este matiz, non? É promover a identificación, protección e preservación. É dicir, que o primeiro que hai que facer é identificar que é patrimonio para un pobo, non? Por eso poño aí que o concepto de patrimonio cultural é subxectivo e é dinámico. Non depende dos obxectivos ou bens en sí, senón dos valores que a sociedade en xeral atribúe en cada momento da historia a eses bens, non? Entón, é cada comunidade a que define o que para ela é patrimonio. Para, por exemplo, sociedades industrializadas como, non sei, Inglaterra, non? Donde se produciu a Revolución Industrial, pois o seu patrimonio industrial é importante, fala da súa historia, fala da súa trayectoria, fala dunha época tamén tráxica, unha época de
de miseria, de mortes masivas que se produciron na implantación do sistema capitalista en Inglaterra, pero son elementos importantes, as súas bellas fábricas, todo eso. Aquí, que normalmente vamos sempre tarde en moitas destas cousas, pois moitos destes elementos do que hoxe chamamos arqueoloxía industrial, falamos de patrimonio material, non o consideramos un ben susceptible de conservarse e preservarse, non se considera patrimonio. De feito, hai agora mesmo un plan enriba da mesa para demoler o famoso cargueiro do Alemán na ría de Vigo, non? Un elemento que fala da nosa historia e fala da nosa historia industrial e que noutros contextos culturais sería un elemento patrimonial. Por eso digo que o concepto de patrimonio é subxetivo e é dinámico. E o que antes se consideraba, o que antes non se consideraba patrimonio, hoxe en día si se considera e ao revés, non? Pode ir mudando. Entón, explicado un pouco estas tres ideas xerais sobre o patrimonio cultural, vamos explicar que é o patrimonio inmaterial, non? A UNESCO tamén aprobou no 2003 unha convención para a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial pola importancia que ten para a xente, non? E entón, enténdese por patrimonio cultural inmaterial os usos, representacións, expresións, coñecementos e técnicas xunto cos instrumentos, obxectos, artefactos e espazos culturais que lle son inherentes e que as comunidades, os grupos, en algúns casos os individuos, recoñezan como parte integrante do seu patrimonio cultural. Aquí vese claramente que cando falamos de patrimonio inmaterial inclúe tamén elementos materiais. Por exemplo, se estamos falando de coñecementos e técnicas, se estamos falando, por exemplo, dos coñecementos da carpintería de Ribeira, de como facer unha adorna, de como facer unha gamela, as ferramentas, os instrumentos que se utilizan para aplicar eses coñecementos de construción naval son patrimonio inmaterial, porque o propio coñecemento, os propios saberes, as técnicas de construción son patrimonio inmaterial. E o espazo onde se desenvolve ese traballo, pois un asteleiro de Ribeira, un taller, é tamén patrimonio inmaterial, aínda que sexa algo tangible, non? É algo que podemos tocar e que podemos visitar. Por eso que ás veces é difícil, non? A xente pode resultar difícil diferenciar o que é patrimonio material de inmaterial, non? Por eso é bo, por a definición, refrescar esa definición. Así que, como indico aí, os ámbitos do patrimonio inmaterial comprenden os usos, as representacións, os coñecementos, as técnicas, as tradicións, as expresións vivas herdadas dos nosos devanceiros e transmitidas ás nosas futuras xeracións. É dicir, tradicións e expresións orais, artes do espectáculo, usos sociais, rituais, actos festivos, coñecementos e usos relacionados coa natureza e o universo, as técnicas artesanais, por exemplo, tradicionais, forman parte do patrimonio inmaterial. Perdonad, e agora creo que xa deixei de... Me parece que deixei xa de compartir a pantalla, a ver se isto... Vai, como cada vez que damos unha charla utilizamos unha plataforma diferente, pois, bueno, espero que este correcto, non? Entón, cando estaba falando desta definición do patrimonio inmaterial, estamos falando, non, de, como dixen, de tradicións, por exemplo, todo o que ten que ver cos ritos, coas crenzas, é patrimonio inmaterial. É unha parte esencial da nosa cultura. Eso é a nosa cultura. Eso reflicte a nosa forma de entender o mundo, a nosa cosmovisión. Cando falamos de mitoloxía, que a veces se considera, bueno, superstición, contos, é moi triste ver como se utiliza o concepto mitoloxía como falso. Isto, verdad ou mito? Como se o mito tivese que ser falso. A ver, o mito opera noutra órbita. Non é unha cuestión de verdad, de si é certo ou é mentira. O mito non é unha cuestión de si é unha verdade histórica. O mito, o que importa é se funciona ou non funciona. Se dá unha explicación. De algún xeito, o mito sustituye a historia. É a historia sagrada dun pobo. Sirve para explicar de onde veñen as cousas, por que estamos aquí, por que naceu isto, como se crearon as cousas, de onde veñen as tradicións. Sirve para eso. Sirve como a historia. Teñen o mesmo valor. Mais alá de que sexa un suceso que aconteceu tal como está, tal como se narra. O importante é que funciona, que sirve para unha sociedade, lle sirve. Como lle sirve, siguen vivos. Entón,
A mitoloxía é fundamental, é un elemento fundamental do patrimonio inmaterial. E fago moito fincapé na mitoloxía, non porque sexa un dos meus campos de estudo dentro do patrimonio inmaterial, senón porque a través da mitoloxía temos un nexo de unión fundamental entre o patrimonio inmaterial e o patrimonio material. A mitoloxía, a religiosidade popular, as crenzas, os ritos, están construídos e ligadas a elementos materiais, a espazos xeográficos, a contornas naturais que moitas veces deixan de ser naturais porque xa son construídas culturalmente, no momento que nos apropiamos delas e creamos un discurso para interpretalas, non? Entón, todo eso, o que celebramos, o que non celebramos, os coñecementos que temos sobre a vida, sobre a medicina, sobre o cuidado, sobre os saberes, sobre a agricultura, todo eso é patrimonio inmaterial. Mirade se é importante, é a esencia da cultura e as técnicas. Pero hai algo que se nos esquece moitas veces, que é patrimonio inmaterial, e é o vehículo a través do cal transmitimos a cultura. O vehículo a través do cal os nenos e as nenas son enculturizados, educados, non? O vehículo a través do que se transmiten, se comunican estas tradicións, expresións orais, estas narracións. E ese vehículo é a lingua. A lingua é a principal é a ferramenta fundamental de transmisión cultural, o que nos fai humanos, o que nos diferencia de algún xeito. Bueno, outros primates teñen determinadas certos linguaxes, pero non teñen as características da linguaxe humana, non? Entón, a lingua é básica, a lingua é o elemento fundamental do patrimonio inmaterial. Decídeme a min se non está maltratado e se non sufre constantes atentados ao patrimonio inmaterial. Pero ninguén, a lingua, non? Pero ninguén o leva a ese plano, non? Sempre que se fala da lingua, falase do debate, pois, o dereito, non? O dereito a falar unha lingua, non? Non, señores, estamos falando da defensa do patrimonio inmaterial e atentar contra as linguas, calquera lingua, no seu contexto cultural, atentar contra a diversidade lingüística e atentar contra o patrimonio cultural dun pobo, contra o patrimonio inmaterial. Non só contra o patrimonio cultural, senón contra o elemento fundamental de transmisión da cultura. Así que, se o patrimonio material é constantemente agredido, o patrimonio inmaterial é doblemente. É doblemente por moitas, é doblemente cando consideramos que determinadas crenzas, que determinadas formas de entender a realidade son crenzas, a ver como explico, cando minusvaloramos outras visións do mundo, non? Aí estamos atentando contra o patrimonio cultural. Tamén se atenta contra o patrimonio cultural cando non se fai todo o posible para conservar, por exemplo, as técnicas artesanais tradicionais, verdad? Porque, claro, como establecemos unha diferencia entre arte e artesanía, pero quen define o que é arte e artesanía? Definimos nós, en Europa, dende a nosa visión eurocéntrica e etnocéntrica, non? Pois determinadas cousas que nós consideramos arte africano, en África son artesanía. E determinadas cuestións que podemos considerar artesanía, pois para outros povos é unha expresión de arte. E outros povos nin siquiera teñen o concepto de arte como algo separado, non? Así que, moitas veces, cando non apoiamos, por exemplo, cando non consideramos cultura artesanía, pois tamén estamos de algún xeito atentando contra o patrimonio inmaterial, ou polo menos non estamos facendo todo o posible para conservalo, preservalo e transmitilo. E que significa eso? Que non estamos cumplindo a lei. Así que, malia toda esta situación do patrimonio inmaterial e do patrimonio material, a súa fragilidade, as súas constantes atentados, non se deben a unha falta de legislación en absoluto, non? Senón que se deben a unha falta de vontade de cumplir a legislación e tamén a unha falta a veces de sensibilidade. Vouvos por un exemplo daquela normativa que nos atínxanos sobre o patrimonio inmaterial. Así que agora, facendo un alarde das miñas capacidades técnicas nestas novas tecnoloxías, que non sei por que lle chaman novas, porque levamos con isto de 30 anos,
con estas novas tecnoloxías, vou volver a compartir pantalla para ensinarvos pois, algunhas cuestións que teñen que ver co patrimonio, coa normativa, non? Entón, por unha parte, temos a Constitución Española, a Carta Magna, a Lei de Leyes, o marco legal de referencia para toda a legislación, non? Que di, entre os seus obxectivos está garantizar a protección dos povos de España no exercicio da súa cultura. Non se pode entender o exercicio da cultura sin o exercicio da lingua, que é a ferramenta de vehicular da cultura. Entón, o exercicio da súa cultura é promover o seu progreso. Así que se asocia o patrimonio, asóciase a cultura, a defensa do patrimonio, a defensa da diversidade cultural, asóciase a ese concepto de progreso, que eu non teño moi claro aínda o que é, que me dá bastante, bueno, non me vou quentar, deixémolo aí. Se entende como algo que favorece o progreso, non? Facilita a participación da cidadanía na vida cultural e o seu acceso, e nas obrigas dos poderes públicos está o de, aí hai un erro, o de garantizar a conservación e promover o enriquecemento do seu patrimonio cultural cuxo fomento pode corresponder ás comunidades autónomas en función do artigo 148.1.17. É dicir, a propia Constitución fala da necesidade de promover, conservar o patrimonio cultural e facilitar o seu acceso e conservación e que as propias comunidades autónomas pois teñen capacidade, non? Que pode estar delegado aí. Entón, vamos a outro seguinte nivel e temos que existe, ademais da Constitución, existe un desarrollo legislativo propio que é o Plan Nacional de Salvaguarda del Patrimonio Cultural Inmaterial, para o patrimonio inmaterial, que foi desenvolvido despois do acordo do Consejo de Patrimonio Histórico Español, celebrado en Santiago de Compostela no 2010, non? E que ten por obxectivo coordinar e colaborar na implementación do desenvolvemento da citada Convención da UNESCO e afonda na importancia de valorizar o protagonismo das comunidades, isto é importante, a xente, o pobo, os depositarios, os herdeiros deste patrimonio teñen que ter un protagonismo e, por exemplo, herdeiros dese patrimonio somos todos o tecido asociativo e social nun país, por exemplo, Galicia. Neste caso, moitos artellados a través da rede do patrimonio cultural, algo que parece que moitas veces as autoridades non teñen claro, vale? Non teñen claro a importancia de valorizar o protagonismo das comunidades, dos grupos e dos individuos posidores e titulares das iniciativas e actuacións encaminadas a investigación, documentación, promoción, transmisión e formación e difusión das manifestacións inmateriais. O sea que temos un plan tamén para a salvaguarda do patrimonio inmaterial. Pero, ademais, temos o Estatuto de Autonomía, o sea que por leyes non quede. A Xunta de Galicia ten o exercizo das competencias exclusivas en materia de fomento á cultura e da investigación en Galicia e na defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego, que o Estatuto de Autonomía define nos seus artigos 27.19, 32. Bueno, non quero ser expreso en normativa, pero é importante que saibades que isto está protegido e está arreglado. E, ademais de eso, temos a lei, esta lei 5/2016 de 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia, ¿no? Donde, botando man da definición anterior que vos dixen, define o que é o patrimonio cultural e define o que é o patrimonio inmaterial, vale? E abaixo vedes, artigo 8.2, que tendrá a consideración de bens de interese cultural aqueles bens e manifestacións inmateriais que, polo seu carácter máis singular do ámbito da comunidade autónoma, sexan declarados como tales polo Ministerio da Lei ou mediante o decreto do Consello da Xunta de Galicia. É importante matizar unha cousa. Para declarar algo patrimonio inmaterial, hai que escoitar os depositarios do patrimonio inmaterial tamén. Non só os técnicos, tamén hai que escoitar as comunidades que terán algo que decir sobre o que consideran que é patrimonio ou non para eles. Eso é importante, ter en conta as comunidades locais, non? E define o patrimonio cultural inmaterial, aí o tendes de novo os usos, representacións, expresións, coñecementos e técnicas xunto cos instrumentos, obxectos, artefactos e espazos culturais que lle son inherentes e que as comunidades, os grupos, en algúns casos os individuos, recoñezan como parte integrante do seu patrimonio cultural. Por eso,
choca moitas veces que ante iniciativas populares con bastante apoio, despois a administración decida que non é patrimonio. Vamos a ver, está a cidadanía, por parte da cidadanía, polo menos a que se moviliza, está pedindo e considerando que esos bens son patrimonio, son importantes para esa comunidade. Haberá que escoitar, polo menos, haberá que analizalo. Ou entón, unha cousa o que di a lei e outra cousa é como aplicamos, non? E, ademais, fai unha enumeración, empezando a lingua, como vehículo do patrimonio cultural inmaterial. Bueno, sabemos como está a lingua. As tradicións, expresións orais, a toponimia, básica toponimia. Como se está perdendo a microtoponimia neste país? Cando se fai, vou deixar de compartir isto que me veño arriba manexando estas cousas, agora deixamos de compartir para non aburrirnos. Ben, cando se fai, por exemplo, unha intervención sobre o territorio, como pode ser unha parcelaria, eso ten consecuencias sobre o patrimonio inmaterial tamén. A desaparición de... Eu non estou debatindo aquí a necesidade ou non, ou se priman os criterios economicistas, de racionalización, de explotación, ese é outro tema. O que estou dicindo é que cando se fai unha intervención sobre o territorio, por exemplo, unha parcelaria, hai que ver tamén as consecuencias que eso ten para o patrimonio inmaterial, porque o patrimonio inmaterial está protegido por lei. E, por exemplo, a microtoponimia ese totalmente alterada no momento que desaparecen as parcelas, no momento que desaparece a individualidade deses fragmentos de terra que cada un ten un nome concreto, posto e transmitido xeración tras xeración, cando desaparece esa parcela, desaparece o topónimo, acaba perdéndose porque xa non ten uso, non? O que podemos aspirar é a recollelo nunha especie de arquivo, de museo virtual onde estén eses topónimos, non? Topónimos que, ademais, falan da orografía, falan dos usos da terra. Cando falamos de que unha parcela é o pomal, nos está falando dos usos que tiña. Cando un monte é, non sei, un monte caeiro, está falando da súa fasquía, forma de cairo, ou se falamos de pornedo, está falando da vegetación, dos piornos, está dando información. O se o Monte do Castro, o Monte das Croas, o Teiro da Bella, está falando da mitoloxía ou do patrimonio arqueolóxico. Non? Está todo o país construído culturalmente e os nomes dan información. E iso é patrimonio inmaterial. E aí vedes, claro, xa unha conexión que é o que eu quero tratar nesta charla entre o patrimonio inmaterial e o material. ¿Verdad? Os topónimos é patrimonio inmaterial, pero os topónimos dan nome a lugares físicos, tangibles, a xeografías, a espazos que son materiais, que son naturais, aínda que no momento que ten un nome son apropiados, xa son máis cultural que natural, non? Entón, é que ter en conta esas cousas. E esas cousas non se teñen en conta. Por eso, vemos como o patrimonio inmaterial é moi vulnerable desde distintos aspectos, non? Os usos sociais, rituais, non? Os coñecementos, todo eso é importante. Ademais, o legado das figuras históricas singulares galegas pois tamén son patrimonio inmaterial. Respecto ao patrimonio material, bueno, pois o patrimonio material é máis fácil de definir, non? Patrimonio material é esa herdanza cultural propia do pasado, dunha comunidade, que posúe, obviamente, un especial interés de carácter histórico, artístico, arquitectónico, urbano, arqueolóxico, por suposto, non? Non temos bens arqueolóxicos, sitios, pezas, coleccións arqueolóxicas tamén, que están nos museos, temos ben mobles, pinturas, esculturas, temos ben inmobles, arquitectura civil, arquitectura religiosa, arquitectura, se chama vernácula, funeraria, as prazas, os camiños, todo eso forma parte do patrimonio material, que a veces falamos de patrimonio etnográfico, cando nos referimos a muiños, bueno, este tipo de construcción, fontes, pero que forman parte do patrimonio natural, non? Entón, é importante, polo tanto, ver como o patrimonio inmaterial en gran medida pivota sobre o patrimonio material. É dicir, o patrimonio material é o lenzo, por decirlo de algún xeito, sobre o que se construye, sobre o que se escribe, sobre o que se plasma todo este mundo intangible de
que configura, en definitiva, a nosa cosmovisión, porque cando falamos das festas, cando falamos do ciclo do Nadal, cando falamos das tradicións de defuntos, isto que agora chaman jalopín e cousas así, cando falamos dos mallos, cando falamos da música, do baile, da danza, estamos falando de patrimonio inmaterial. Estamos falando, en definitiva, da nosa cultura, igual que cando falamos das narracións e da mitoloxía. Entón, cando abordamos, por exemplo, o mundo da mitoloxía, vemos que toda a mitoloxía, que moitas veces os discursos mitolóxicos son discursos para interpretar elementos patrimoniais tangibles, non? Para dar unha explicación, un sentido, o porqué. Ese castro que leva aí toda a vida, esa categoría nosa, esa categoría indígena de toda a vida, que é o que lembra o teu pai e o teu avó, eso é toda a vida, non? E que non sabemos quen fixo, bueno, temos un discurso popular propio, de clave mitolóxica, que nos dá unha explicación, perfecto, nos permite integrar eses elementos no noso mundo, non? A cultura sirve para dixerir o mundo, son os anteollos a través dos cuales podemos dixerir e ver o mundo, senón non poderíamos entender nada. Cando hai un relato, cando nos fala de que eso, cando nos falan de que en tales lugares habitan os mouros, que baixo a croa dese castro, baixo eses petróglifos, que isto é dos mouros, non? Sírvenos para ordenar o territorio, eles habitan neses espazos montesíos, sírvenos para transmitir valores, prexuizos, estereotipos, todo eso se transmite na mitoloxía. Estános falando de nós mesmos, dos nosos temores, dos nosos medos, sírvenos como elementos para crear a nosa identidade, non? Os mouros, pois mira, habitan no lugar montesío, baixo terra, teñen grandes riquezas, nós habitamos no ámbito humano, somos sociedades de, bueno, os campesiños non tiñan grandes riquezas, non? É como unha especie, unha imaxe inversa, sírvenos para reafirmar a nosa identidade a través dun proceso que chamamos de alteridade, por oposición. Entón, para todo eso sirve tamén a mitoloxía. E todos eses relatos están construídos sobre lugares concretos da nosa xeografía. Cando creemos que unha fonte milagreira e acudimos alí a facer ritos de curación, ou vamos a un penedo, o penedo das verrugas, pois non sei, en Cea, e facemos un rito de botar unhas areas de sal na auga, unhas moedas, darnos a volta, recitar un esconxuro, todo eso que forma parte da nosa relixiosidade popular, da nosa etnomedicina, da nosa forma de entender a realidade, estamos facendo ao redor dun elemento patrimonial, unha pedra. Unha pedra que a veces nin siquiera é un ben patrimonial catalogado como tal, simplemente unha pedra. Pero é máis que unha pedra. Ese elemento é un repositorio de saberes transmitidos de xeración en xeración, un repositorio da nosa visión do mundo, non? E hai que entender isto, porque se só catalogamos aqueles bens e protexemos aqueles bens que teñen un valor estético, sin entrar á función que ese obxecto sigue cumplindo na trama social do pobo que construye estes relatos ao redor dese ben, estamos nos privando dun elemento que é fundamental para o noso patrimonio, a nosa identidade. Esa pedra que non lle damos valor porque é unha simple pedra, entón, como non lle damos valor, pois agora que vamos a facer esta estrada por aquí, pois podemos coller con unha máquina e tirala. Pero que esa pedra é onde, xeración tras xeración, iban os veciños a curar as verrugas, por exemplo. Ou nesa pedra, a moura puña o seu ouro a soallar. E a moura é fundamental para entender como se percibía o mundo hasta hai moi pouco e como ainda hai moita xente, non? É un relato mitolóxico, un relato sagrado. Cando quito esa pedra, sobre a que pivotan todo este legado, estou facendo que desapareza esa. Quitei a pedra, acabouse a tradición de ir alí, acabouse o rito, acabouse a praxis, acabouse todo eso. Acabo de destruir o meu patrimonio inmaterial porque destruí un elemento patrimonial material o cual non lle daba valor. Non lle daba valor porque non teño en conta a parte invisible do noso patrimonio cultural, que é o patrimonio inmaterial, as ideas, vale? A ideoloxía que está escrita sobre esas pedras. Así que unha pedra na que se vai un rito, unha pedra na que habita unha moura, unha pedra como Conda Aventureira, ou Conda Romaíña, que te permite acceder a outra realidade
non? A un mundo fantástico onde o tempo corre de forma diferente, como lle pasou a San Ero da Armenteira, ou credes que as cousas beben da tradición oral, os relatos cultos tamén beben da tradición, e a veces hai a inversa, outras vas a inversa, non? Esa pedra ten tanto valor como ten a Catedral de Santiago, para min. Unha ten o valor da arquitectura e o valor de ser un símbolo da cristiandade que marca unha das 3 cidades santas da cristiandade, fundamental, histórico, e outra ten o valor tamén do patrimonio inmaterial de ser o lienzo sobre o que se construye un relato mitolóxico básico para entendernos a nós mesmos. Eu digo, a arqueoloxía nos sirve para entender o pasado, pero a antropoloxía, e neste caso estuda a mitoloxía, nos sirve para entender como somos tamén, non? E o estudo do patrimonio inmaterial nos sirve para entender como somos, como fomos, e por que somos como pobo, porque vemos as cousas así, non? Entón, vemos que todo o territorio está construído desde unha perspectiva cultural, non? Que as pedras non son simples pedras. Eu dixen unha vez que un colle un mapa de Galicia, é como ler El Señor de los Anillos. Non tes o abismo de Gel, tes o Forno da Vella, a Eira dos Mouros, o Rego da Santa. Está cheo de topónimos que fan referencia ao patrimonio inmaterial, en concreto a mitoloxía, o noso discurso popular para entender e estar no mundo. E cando desaparecen eses elementos, verdad? Cando queimamos un libro, desaparece o texto que está sobre o libro. Pois pasa o mesmo con estes elementos materiais que non valoramos e que deberían ser clasificados, catalogados, inventariados como elementos fundamentais do noso patrimonio cultural. Vale? Igual cos espazos naturais. Galicia é un territorio que leva sendo humanizado milleiros de anos. Eu creo que non hai un espazo virxe en todo o territorio galego. Todo foi construído culturalmente, traballado a golpe de sacho, a golpe con traballo humano e con traballo ideolóxico, non? Construindo estes relatos. Moitas veces tampouco está clara a diferencia entre patrimonio natural e patrimonio material. Por exemplo, as Illas Ons, non? Patrimonio natural, é un parque natural, pero como natural? Se toda esa paisaxe construída, se hai castros, se hai socalcos, se hai plantacións de eucaliptos, se levan milleiros de anos traballando esa terra, dándolle esa forma, eso non é natural, eso é cultural. Así que vemos como se solapan, como a veces é difícil establecer os límites entre o patrimonio material, inmaterial e natural, non? Me parece que ten máis valor por ser natural que por ser cultural. Bueno, toda a nosa xeografía é unha xeografía cultural, construída coas mans ou construída coa nosa ideoloxía, a través de relatos, de mitos, de interpretacións, de ritos, todo o territorio está construído así. Entón, hai que ter en conta iso. Porque se só temos en conta os elementos de valor artístico material, estámonos cargando ou estamos omitindo a parte fundamental da nosa cultura, que é isto intangible, isto inmaterial, isto simbólico, isto que vos estou comentando e sobre o que quero pivotar. Sobre o que quero falar. Quero falar, non, levo falando xa, me parece que 40 minutos, vamos, non sei canto tempo máis teremos, pero, bueno, ainda quero afondar algunhas ideas máis. Eu traía algunhas presentacións, pero creo que non vos vou aburrir con fotografías, aínda que igual preferides ver a presentación e non verme aquí o careto a min. Bueno, se queredes ver un careto, aquí teño un careto. Isto é un careto. Careto do entruido portugués, patrimonio inmaterial. Ali en Portugal si teñen máis sensibilidade para estas cousas. Patrimonio inmaterial, como é patrimonio, como debería estar catalogado como patrimonio inmaterial, o entroido entre eles, pois, o que recuperou o de Samede de EMI, que vos recomendo, por suposto, tamén teño a lectura do libro Historia e recuperación do entroido de Samede. Non é promoción, é falar da nosa cultura, verdad? Igual que lemos outras cousas, aprendede un pouco desto, non? Parece mentira que tendo o entroido máis rico e diverso do mundo, pois non este catalogado como patrimonio da UNESCO. Como hai
entroidos, carnavales en Sudamérica, por exemplo. Non? Xa non digo galego, a mí non me vale que sexa unha festa de interés turístico, non me interesa eso, verdad? Normalmente, cando vamos por aí, acabamos convertindo o rito en espectáculo, ¿no? E a praxis, a práctica, a participación social en representación de cara á galería. Entón, bueno, a situación do noso patrimonio inmaterial é de vulnerabilidade, empezando por a lingua, e é unha situación de desvalorización. E é unha cuestión de propia ignorancia do que somos, non? E do valor que ten para entendernos. En última instancia, de desprecio da cultura, non? A veces nos escandalizamos, bueno, tal, é que non valoramos o noso, tiramos a casa de pedra, facemos unha de ladrillo. Bueno, hai que ver por que se fan esas cousas tamén. Eso que chaman algúns feísmo. Bueno, daría para falar moito, non? A casa dun indiano, tachada hai 100 anos de feísmo polas élites burguesas que vían peligrar o seu status quo por esos paletos que se foran a América e volvían como novos ricos con mal gusto. Bueno, era a expresión do triunfo desas personas na emigración. Son a plasmación dun rito de paso no que esa persona sai da súa aldea, va a América, por exemplo, pasa esa fase liminal e volve á súa comunidade reconvertido noutra nova persona, que despois desplegaron unha gran xenerosidade, unha gran solidariedade cos seus paisanos, cousas que non facían as élites burguesas que estaban por riba deso, e que ainda se permitían moitas veces sinalar e clasificar de paletos e de mal gusto a estes. Bueno, pois esas casas que eran antes sinaladas como de paletos, hoxe en día son patrimonio, e nos están falando da nosa historia. Igual que nos falan da nosa historia, a casa do emigrante que se foi a Suiza e construiu un tellado para soportar 5 metros lineais de neve en cada cara e está na beira do mar. Bueno, pois eso tamén nos fala da nosa identidade. Hai que ir un pouco máis alá da estética, hai que ir un pouco máis ao fondo para entender realmente o que somos, non? E por que facemos as cousas que facemos. Temos dólmenes feitos con estelas menir reutilizadas. Temos castros que os muros están feitos con petróglifos reutilizados e con muiños reutilizados. E temos bebedoiros e maseiros para darlle comer aos porcos que son sartegos reutilizados. E temos bañeiras reutilizadas para darlle de beber o gando nos campos. Eso forma parte da nosa identidade. É un feito identitario, é un feito tamén diferencial. Entón, hai que entender un pouco as dinámicas, máis alá das dinámicas económicas e do que un considere que é máis bonito ou menos bonito cando eu vou a pasear, que vivo na cidade, vou pasear polo campo. Pero, bueno, é un debate no que non vou entrar máis alá agora, pero que vexades tamén como os elementos materiais tamén falan da nosa ideoloxía, non? E como moitos elementos materiais que non se clasifican como patrimonio arqueolóxico ou como un ben tangible a conservar, realmente sí deberían ser, porque non polo valor desa pedra, sino por todo o que comunicamos de nós mesmos a través desa pedra, dese outeiro, dese regato, dese pozo piago onde habita, onde no fondo hai unha grade de ouro, verdade? Ou de ese santuario, o que levamos peregrinando miles de anos, incluso antes de que existise un Deus cristiano, non? Todos eses elementos que configuran o noso patrimonio inmaterial son os alicerces fundamentais da nosa cultura e é a parte débil e a parte invisibilizada do noso patrimonio cultural. E eu quería resaltar hoxe esa vinculación estreita entre o material, o inmaterial e o natural, e como moitas veces non están claras esas definicións, nin ten sentido falar desas definicións, non? Como unha xeografía, por exemplo, temos exemplos en Escandinavia de espazos onde habitan seres féricos e se desvía unha estrada para non pasar por aí, porque por aí habitaban determinados seres mitolóxicos. Eso aquí é impensable, o sea, se lle pasamos por riba a un castro, como va a mover unha estrada? Porque resulta que isto é a ira das bruxas, e na noite de San Xoán se xuntaban aquí, non? Poñovos un caso, exemplo.
Carballo, Eira das Meigas, un círculo lítico, un hench, dos poucos que están clasificados, non porque non os haxa, dos poucos clasificados, creo que está clasificado en Galicia. Bueno, está no medio, arrinconado entre unhas vallas que delimitan unha canteira. Unha canteira que se fixo famosa polas súas balsas de decantación de augas tóxicas, as que acude a xente, como non sei que clase de involución temos hoxe en día, eu sí penso que cada día somos máis estúpidos, estou convencido, as probas, os estudos cognitivos así o demostran, pero a retranca tamén é patrimonio inmaterial, digo por se alguén non capta estas cousas, non? Bueno, pois hai moita xente que vai ali a sacarse fotos para o Instagram, nesa balsa, gracias a esa maravillosa idea en Tour Galicia de coller unha balsa de residuos tóxicos para promocionar a paisaxe natural galega. Bueno, pois a xente, a última vez que estiven ali, hai pouco, uns meses, gravando precisamente, pois un día de semana, ás 7 da tarde, día de semana ás 7 da tarde, en 15-20 minutos pasaron casi 40 personas para ir a sacarse fotos nesa balsa, saltando a valla que delimita o espazo. Esas 40 personas pasaron por al lado dun xacemento arqueolóxico que é un hench, un círculo lítico. Non tiñan nin idea do que era ni nada, preguntaban para ir a ver eso. Pero que ese círculo que está asoballado, sin ningún respeto do que marca as leis de patrimonio de distancia, é o lugar onde as meigas da zona de Carballo se xuntaban a noite de San Xoán a bailar e a celebrar os seus conventículos e aquelarres. E no centro dese círculo non medra erva, e hoxe en día non medra erva. Entón, ten tanto valor este relato como o propio elemento patrimonial. Tristemente, nin o relato se lle dá o valor, neste caso, nin o ben patrimonial, e a xente prefire pasar por riba, saltar, para sacarse fotos nunha balsa de residuos tóxicos. Saco este exemplo, por qué? Porque non todo é culpa tamén das administracións. As administracións tamén son un reflexo de quen as pon aí. Nós temos unha obriga de coñecernos e de valorar o noso. Fai falta moita didáctica, fai falta moita formación. A xente hai que facerlle ver que estas cousas son importantes, que estas cousas non son, que cando falamos de tradicións, falamos de mitoloxía, non son contos absurdos, cousas de vellos, sin valor, senón que son cousas importantes para entendernos, para entender como somos, non? Porque igual, si sabemos de onde vimos, igual teremos máis claro hacia onde queremos ir, pero se non sabes de onde ves, nin sabes quen és, pois dificilmente podes saber a onde vas, non? Nos pasa a nós, cando non sabes as túas raíces, cando non coñeces quen son os teus pais, a tua nai, de onde ves, pois a xente ten problemas de identidade, sente digamos, ese desacougo vital, decir, pero, bueno, e eu de onde veño, non? E a veces un queda perdido nesa idea de onde veño e é difícil ter claro que é o que quere facer coa túa vida. Pois a nivel cultural é o mismo. Se non sabemos de onde vivimos, se non sabemos valorar o que somos, dificilmente poderemos saber hacia onde queremos ir. E para saber de onde vimos, e gracias a quen estamos aquí, gracias a quen temos todo o que temos, pois temos que coñecer tamén toda esa herdanza que nos fixo como somos, sexa material, sexa inmaterial ou sexa natural, como recursos, non só para a subsistencia, senón como recursos para construir historias e interpretacións do mundo. Por eso, o patrimonio cultural en Galicia é o patrimonio natural en Galicia é o patrimonio máis cultural que pode existir. Así que deberíamos deixar de facer esas separacións tan estrictas entre estas categorías e entender todo como un reflexo da nosa cultura como elementos fundamentais para coñecer a nosa identidade e que deben ser valorados en todas as súas dimensións dunha forma holística, non só polo seu valor arquitectónico ou histórico, senón tamén polo seu valor inmaterial, intangible e ideolóxico. E esa era un pouco a idea que eu vos quería transmitir hoxe nesta, casi unha hora que levamos, e creo que vou parar aquí por si creo que é interesante, si hai preguntas, cuestións, intercambiar opinión, si vos parece ben, si parece ben a moderadora ou si considerades que siga afondando, eu teño corda para rato, non teño problema.
Pois moi interesante, Rafa. Tes aquí unha pregunta interesante de Carlos Fraguas que pregunta se sería boa idea crear parques culturais ou antropolóxicos tal e como existen parques naturais. Hombre, Carlos, un bo amigo. O problema é o seguinte, que entendemos por un parque antropolóxico? A antropoloxía estuda o ser humano na súa condición de dimensión cultural, social. Facemos un parque antropolóxico e poñemos a xente disfrazada de campesiños. Eu entendo o que quere decir. Realmente estaría ben ter parques de carácter etnográfico, pero non para amosar pois, prácticas, por exemplo, de artesanía. Hai aspectos do patrimonio inmaterial que sí se poderían ser susceptibles de musealizar de alguna maneira. O que non podemos facer é musealizar a cultura viva. Non podemos ter un lugar onde, como fan en África para os turistas, onde este xente pois, nunha palloza, bailando a muiñeira, na de alao facendo un entroido. Non ten moito sentido porque esa cultura está viva. O que hai é que mantela viva. O que hai é que mantela viva que a xente poda vivila, e participar e recuperala. Porque estes procesos de recuperación son moi importantes, non? Por exemplo, o entroido estaba en todos lados, hai que recuperalo. Pero sí é importante, por exemplo, algúns aspectos que teñen que ver co patrimonio inmaterial, sobre todo cos oficios, coas artes, crear eses parques onde teñamos, pois, por exemplo, pero con un criterio, non? Un criterio didáctico. Non se trata de restaurar todos os muiños. Se puxo de moda restaurar muiños e temos muiños restaurados moitas veces sin ningún criterio. Pero é interesante que haxa un parque onde haxa muiños en funcionamento, como en Mosquetín, Batáns, onde a xente poda ir, os nenos, as nenas, ver, entender como funcionan estas cousas, como eran esas formas de vida, o sea, con un carácter didáctico, eu sí creo que é interesante que houvese parques de algunhas destas cuestións que teñen que ver co inmaterial e tamén co material, non? Pero non a cultura viva, o rito, porque no momento que o representemos, estamos de algún xeito teatralizando, xa me entendede, non no sentido da palabra, estamos reproducindo en vez de executando, entón xa perdería un pouco a esencia. Pero sí é interesante que houbera parques temáticos sobre aspectos que teñen que ver coa nosa cultura material e inmaterial. Non sei se respondí. Respondí. Non sei se me entendeu ou igual a miña resposta é outra cosa. Mira, comenta Blanca Besteiro que supóñome que con respecto ás recuperacións dos entroidos, esas recuperacións son moi interesantes pero perigosas polo risco de desnaturalización. Que opinas desto? Bueno, perigoso que morran as cousas. O primeiro que temos que ver é que a cultura non é un fósil. A cultura é algo dinámico que muda. Cando falamos de tradición, hai un debate moi grande. Que é tradición? É que sempre se fixo así, sempre cando. Sempre se dixo Sanjenjo, por exemplo, sempre se dixo Sanjenjo. Bueno, pero sabemos que non é así. Non? Entón, o tema, aí é o debate da pureza, da tradición, a que lle chamamos tradición. Eu, que son músico tradicional, gran parte do repertorio que tocamos ten 60 anos. A ver, as rumbas, os pasodobles, é música tradicional. Que música tradicional? As cantigas de Alfonso X o Sabio? É relativo, non? A miña gaita é de Goretés. É tradicional? Non é tradicional, non? Os entroidos celebrábanse en todos os lados, non? Pero o entroido que se celebraba, aquel que considerábamos, digamos, a pureza, que lembran os teus avós hai 100 anos, non era o entroido que celebraban hai 200 anos. Seguro. Porque grazas a quen sexa, a cultura se move, senón caducaría. A cultura sempre está fluindo como un río, non? Entón non hai eses fósiles. O entroido que celebraban hasta hai 100 anos non era o entroido que celebraban hai 1000. Non. Entón, o importante nos procesos de recuperación é entender o que estás facendo. Para que o faz? Como era? Nos procesos de recuperación do entroido, hai que pensar que é o entroido? Un rito participativo. É o que decimos é un feito social total. Para que quero recuperar o entroido? Como un produto para dinamizar a economía local? Bueno, entón, vale, eso non era o entroido. O fin do entroido non era eso. O entroido tiña outras connotacións, de reforzo dos lazos sociais, tiña funcións de catarsis, de renovación. Bueno,
falaríamos días do Entroido, non? Pero para que o queres recuperar? Para que te veña máis xente á aldea, porque según para que o queras recuperar, entón, igual estás recuperando o Entroido ou estás facendo unha recreación estética do que ti interpretas que era o Entroido, que é outra cousa. E despois, igual o quero recuperar con novas funcións. Sabemos que o Entroido é un signo de identidade. A xente identifica as súas máscaras como se fose o equipo de fútbol. Todo o mundo quer ter unha máscara significativa. Os felos teñen a súa, os peliqueiros, os cigarróns, os boteiros, os troteiros, as máscaras de Manzanares, cada un ten a súa, non? E é o seu signo de identidade, e está orgulloso de que lle vai a xente e que o identifiquen e que sexa diferente aos demais. Pero que non en todos os lugares existía unha máscara significativa. E iso non lle quita valor ao Entroido. O importante é o rito. E estamos inmersos, estamos cautivos pola forza icónica da imaxe e da máscara, non? E a veces nos limitamos a recuperar máscaras sin saber o que facían. O importante é o que fan as máscaras. O importante é o rito, non como vayan. Se desaparece o cristianismo, a mí non me interesa recuperar o traxe de crego. A mí me interesaría saber que facían os cregos. Vayan con estola ou vayan en vaqueiros. Vale? Que facían? Entón, moitas veces, estes procesos de recuperación, o que estamos vendo que se recupera unha máscara, a máis significativa, omítese todo o rico mundo que envolve esa máscara, ese bando onde había de bonito, de bellos, había moitos máis diversos, quedámonos con aquela que ten máis impacto, clonámola, multiplicámola por 1000 e poñémola a desfilar. Bueno, eso obviamente non é o Entroido, non era Entroido. Ahora, ti, como axente activo, como protagonista, non? Activo e pasivo da tua propia cultura, tes todo o dereito a facer eso, e decir, sí, pero que eu, agora, para min, o Entroido é isto, é un elemento para ter un espectáculo que me veña xente e dinamizar a miña economía, vale? Moi ben, vale, perfecto. Ti eres libre de facelo, pero sabendo que o que estás facendo non é o que se facía hai 100 anos, e porque faz eso, e non me vendas despois a moto de decirme, non, este é un rito atávico, no, que... non, ti estás facendo o que estás facendo e eres moi lexítimo, pero sabendo por que cal era o sentido e o que se facía. E iso é a veces un pouco o que falla nos procesos de recuperación, unha investigación previa, saber, documentar ben que é o que se facía e ter claro para que o queres facer. Non? Se o queres facer como algo participativo, o queres facer como un espectáculo, queres facer como un produto cultural que revirta un beneficio económico. Entón, ese é o debate. Hai cousas que se están facendo moi ben, hai cousas que se están facendo con outros fins que eu considero que non é unha recuperación do Entroido, senón é unha recreación, unha reinterpretación. Bueno, é lexítimo se a xente así o considera e deixamos claro que eso, se eu collo ahora unha guitarra eléctrica, un sintetizador Hammer e me poño a facer música, moi ben, eu podo facer folk rock, perfecto. Pero ten que quedar claro que o que estou facendo é folk rock, non estou facendo música tradicional, nin estou tocando como tocaban os músicos do Pórtico da Gloria. É outra cousa. Deixámolo claro e non hai problema. Bueno, pregunta Roberto de la Torre, como se pode recuperar e protexer un patrimonio inmaterial como o Entroido sin convertirlo nun produto de consumo turístico? Supoño que xa, bueno, un pouco xa esa resposta. O primeiro que hai que facer, Roberto, é ter claro que non o queres convertir nun produto turístico. Vale? É dicir, quero recuperar o Entroido para vivilo, para nós, verdad? Non o quero pois para ter 100.000 seguidores na páxina de Facebook, non quero para nós. Entón, se ti o queres recuperar para ti, o primeiro que tens que facer é un estudo de campo, traballo serio, de documentación de como era ese Entroido, cal era a función que cumplía, para que se facían as cousas, para que se fan os ritos, como eran, como estaba articulado, e a raíz de aí intentar poñelo en marcha, non? Cal é o problema? Que moitas veces cousas que eran propias do povo, da sociedade, agora xa non a fai a propia comunidade, senón que se fan, pois, por exemplo, asociacións, non? Que non ten nada de malo, obviamente, pero cambiou, digamos, da veciñanza da estrutura informal á estrutura formal dunha asociación. Entón, eso supón moitas veces que só traballan os da asociación
e que o resto da comunidade acude como espectador, non? E non como axente activo do rito, como era antes. Entón, no momento que queres pôr en marcha eso, pois fai falta cartos, fai falta financiación. Entón, xa entran as administracións. E as administracións moitas veces dan, pero queren unha rentabilidade política. Entón, din, sí, ti recupera, pero mira, vasme facer, eu douche, pero si me pos estos no desfile do domingo gordo polo medio de Vigo. Ou vamos facer, pero tal día, nestas cousas. Empezan a interferir porque os intereses moitas veces da administración, en vez de ser a conservación, transmisión e recuperación do patrimonio inmaterial ou patrimonio cultural, é a rentabilidade política. E entón empezamos a ter cousas de pagar peaxes. Bueno, para eu recibir 4 duros para poder comprar uns traxes, teño que pagar a peaxe de despois desfilar aquí, facer isto, ir a entreter os turistas pois tal día no Obradoiro ou o que sexa, non? Entón, aí empézase a desvirtuar a esencia do entroido, non? Que é un rito participativo. Eu creo que o mellor, non? Eu vou a moitos entroidos porque me interesa por unha cuestión de estudio, pero se eu quixese vivir o entroido, eu creo que o máis lógico, en vez de irme a vivir o entroido de Laza, é vivilo na miña zona, recuperarlo. Eu saí a correr o entroido, pois, bueno, recuperar, vámoslo a vivir como rito participativo que é. Poñevos un exemplo. Non sei, agora que chega o Nadal, non sei se se poderá facer ou non se poderá facer, non? Pero a cea de noite boa, xuntase toda a familia, no ciclo de Nadal temos ritos de comensalidade, aí está imbricado o aspecto económico co aspecto social, co aspecto co parentesco, sirven para reforzar os vínculos de parentesco, ainda que despois acabes discutindo igual co cuñado, co irmán, pero forman parte disso, non? Pero falo para ti, xuntas todos ao redor dunha mesa e comedes. Resulta que está en peligro, está desaparecendo, vaise perdendo a cea de Nadal, entón vamos a empezar a pedir unha financiación para que nos paguen os langostinos e vamos a facer a cea de Nadal, en vez de a miña casa para a miña familia, bueno, facer na praza da vila con público ao redor. Xa non é o mesmo, aí estou facendo unha representación, donde ao redor hai xente que mira, que non participa. E o importante dos ritos e do entroido é a participación. Cada un no seu nivel. É como cando digo unha procesión. As festas patronais, un pode ir sin ser crente, pero forma a participación no rito colectivo reforza a identidade, non? É unha forma de compartir aspectos que construyen unha identidade. Entón, un pode estar na iglesia, outro pode levar o santo, e outro pode estar no bochinche tomando vermut, pero está participando cada un no seu nivel, non? Non estás, chegas ali e me poño a ver como uns comen rosquilla, outros toman o vermut e outros participan. Non, ten que ser participativo. O entroido, para que este vivo, ten que ser participativo. E non ten por que ser necesariamente igual a como se facía hai 100 anos, non? O importante é que sexa participativo e que a xente saiba por que o fai e por que o quere facer, non? E entón, así, se evitaría moitas veces pois a conversión desas ritos nun espectáculo que leva moitas veces a turistificación ou a turistificación leva a transformación deses ritos nun espectáculo para o gran público e aí é onde se perde a esencia, na miña opinión. Moi ben, pois coméntanos aquí Martín Riche, dice, non me sae da mente todo o patrimonio que se destrueu e que os nosos antergos tanto coidaron. A miña pregunta é, nós como asociacións, que podemos facer? Supoño que a base está en educar, na educación, non sei que opinas ti. Bueno, sí, o que di Martín Riche ten razón nunhas cousas e noutras non. É dicir, hai moitas cousas que se destruíron. Se destruíron porque nós, como comunidade, non as consideramos patrimonio cultural. E se nós, como patrimonio cultural, é subxetivo e dinámico, non consideramos que eso ten valor, non se conserva, non? Hoxe en día está cambiando, cada vez hai máis sensibilidade. Eu creo que nunca houve tanta sensibilidade hacia o patrimonio como hai hoxe en día. Nunca houve un tecido asociativo tan potente como hai hoxe en día. En Galicia é impresionante a cantidad de asociacións dedicadas, cada un, non, na súa parcela ou na súa forma, nas súas posibilidades, á defensa, a divulgación do patrimonio, non? Entón, eu creo que estamos moito mellor que antes. Hai máis sensibilidade, queda moito que avanzar, é necesario moito a educación, pero isto pasou toda a vida. Os nosos maiores que tanto conservaron destruíron todas as murallas medievais das cidades.
destruíron todos os cascos vellos das cidades. E os seus tataravós fixeron as casas coas pedras dos castros. Eran uns vándalos? Non, fixeron o normal, o que tían que facer, porque para eles eso non era patrimonio. Eu vou facer unha casa e podo estar meses cortando pedra, cos fillos e tal no monte, ou resulta que teño unha canteira impresionante, chea de perpiaños e pedras feitas, que é un castro onde vivían os mouros, non? Que leva aí 2000 anos, porque non o vou utilizar? Igual que se utilizou. Entón, toda a vida se fixo iso. Os castelos tiráronse abaixo. Eu coñezo castelos que foron reconvertidos en casas, en pazos, verdad? Torres. O Pazo de Oca foi unha torre, señora, reconvertida en pazo. O sea, que é unha dinámica que levamos facendo toda a vida. Moitas das cousas que se conservaron foi precisamente porque o sistema económico, agrario, ou a limitación tecnolóxica da explotación dos recursos fixo que se conservara, non por unha especial sensibilidade. Cantos miles de mámoas se aplanaron para facer leiras? Decíame unha vez un paisano, non? Pois estiven aí traballando co tractor, costoume, pero ao final conseguín desfacer os 2 cotarros. Cotarros chamaballe 2 mámoas. É culpable? Non, el non sabía que eso ten un valor. Ten un cotarro no medio da leira e ese home necesita terra para traballala. Hai que entendelo. Pois esa dinámica foi sempre. Así que levamos destruindo o patrimonio da vida, porque senón tampouco poderíamos habitar, estaría todo cheo dos restos de en Europa, pois 40.000 anos de historia, non? Pero sí é importante ter esa sensibilidade para nos definir que é o que queremos conservar, o que é patrimonio, e educar a xente de que o que xa se clasifica, o que xa hai consenso de que é un patrimonio a conservar, pois todo o mundo sexa consciente da necesidade de conservalo, do valor que ten e da importancia que ten. Bueno, Rafa, pois non temos máis preguntas por hoxe. A verdade é que foi unha tarde super entretenida e que aprendemos moitísimo. E, bueno, pregunta aquí Puri Blanco, a toponimia estáse a perder por culpa da parcelaria? Pero, bueno, creo que explicaxe... Sí, por culpa de deixar de traballar a terra. Xa, se xa non sabes nin as propiedades onde están, nin como se chaman, pois por moitas cousas, non? Polo crecemento urbano tamén, por moitos factores influyen na microtoponimia, na talasonimia, no mar tamén, non? Todas as pedras deste país teñen nome. Moi ben. Bueno, pois despedímonos de ti agradecéndoche todo o que nos enseñaches hoxe e para despedirme do noso convidado, gústame moito unha frase de Sole Felloza no prólogo de un dos teus magníficos libros. Non pensar que isto está acordado para facernos publicidade. Que di que grazas, Rafael Quintía, por alongar a vida da xente. Moitas gracias. Non son médico. Moitas grazas a vos e espero que resultase de interés. O único, a miña pena de non ter máis tempo para responder a todos os amigos e amigas que están preguntando cuestións, pero, bueno, seguro que hai máis oportunidades e igual algún día sairemos deste ostracismo e poderemos xuntarnos nos bares como as persoas e debatir, como din os irlandeses, no pub nunca chove e é un bo lugar tamén para falar destas cousas, a falta dunha lareira. Bueno. Claro que sí, moitas grazas. A vos. Bueno, recordarvos que o 26 de novembro ás 8 estará con nós Celtia Rodríguez e a súa charla Campesiñas e loitadoras, unha visión de arqueoloxía de xénero. Será moderada por Soledad Felloza da Rede de Patrimonio Galego. Moitas grazas a todos e boas tardes.